O adegueiro e tamén escultor chantadino Primitivo Lareu creaba recentemente unha peza para homenaxear ao debuxante e animador Miguel Anxo Prado. A obra foi entregada moi preto do seu obradoiro en Sabadelle e completaba unha historia de encargos relacionados co mundo do audiovisual e concretamente a animación que comezaba hai uns meses en Compostela co recoñecemento ao director Milen Vitanov. Un pouco antes deste encargo, xa fai uns meses, a organización do festival tamén lle fai en colaboración coa Universidade de Santiago, fai como unha especie de agasallo a un director de cine afincado en Alemania, en Berlín concretamente, que o invitaron a dar unha masterclass na Universidade de Santiago. Parece ser que o home é un home no mundo da animación bastante destacable a nivel mundial. Aproveitaron esa ocasión que o home se achegou hasta aquí a facer ese traballo cos alumnos da Universidade de Santiago, tamén un detalle para tamén reconocerlle o seu traballo. Xa fora premiado polo festival previamente, xa hai anos, por un traballo que el fixera dunha película de animación, fora premiado polo festival. Neste momento simplemente era como unha especie de detalle por vir a visitarnos. Con esta ocasión quixemos indagar un pouco máis arredor da faceta artística de Lareu, que é ben coñecido tamén pola elaboración de viños na súa pequena adega. Primitivo leva tempo no mundo da escultura onde se atopa moi cómodo. Sempre foi algo que me gustou, traballei de forma autodidacta bastante tempo, depois tuve unha formación máis académica, quizás non demasiado, pero bueno, xa van, a verdade que estaba pensando, pero xa van uns cuantos anos no que levo traballado. Non continuamente, porque, o tempo non mo permite, hai que dedicarse tamén a outras cousas, pero nunca perdín, sempre intento manter e ir cada pouco tempo poñerme a traballar algo no taller, facer algo, parir algo. A madeira é a protagonista fundamental das súas obras actuais, pero non foi a única. A miña formación foi en torno á madeira, pero durante moito tempo estuve traballando outros materiais, por exemplo, estuve fundindo en aluminio, traballando en ferro, gustábame pedra, tamén traballei bastante tempo, gustábame probar outras texturas, outras historias, que se me prestaban sobre todo para o que estaba intentando reflexar nese momento. Ora, levo unha temporada que volvín á madeira pura e dura, levaba moito tempo sin traballar así, ese tipo de formato, volvendo un pouco á figuración, o que había tempo que xa deixara, aí estou. Moitas obras de encargo que marchan e outras que permanecen no noso contorno e incluso pasaron a formar parte dos espazos do fogar e a adega. Agora, proxectos inmediatos dos que aínda non se pode desvelar demais. Temos aí un proxectiño pensado para, en breve, a ver se sale nunha exposición xa fora de España, pero un pouco no que estou traballando, facendo unha pequena colección, poucas pezas, porque o traslado a outro país tamén é complicado. Compatibilizar os momentos da creación artística co mundo do viño non parece tan distante neste caso. A verdade é que cando empecé así un pouco no mundo do viño, sí, efectivamente, vai moi relacionado tamén con eso, de alguna maneira é arte, non? O por menos eu considero así, non é arte propiamente dito, pero ten un componente un pouco con esa aurea que pode ter outro tipo de traballos relacionado coa arte. Eu intento tamén diferenciar, digamos, os dous espacios, claramente, aunque moitas veces entremézclanse. Lareu tamén coqueteou coa pintura no seu momento como acción quizáis máis íntima e para satisfacer outras necesidades e poder diversificar, pero o seu é a escultura. A pintura así, un pouco máis amateur,
fago un pouco, como digo eu sempre, pinto máis a mona que a outra cousa. É unha actividade constante o da arte ou non? Para ben, si, debe ser. Por lo menos non perder o fío. Cando estás traballando nunha colección, o normal pois, é un pouco ter esa continuidade, non perder o fío condutor, non? Para que a obra pois, salga un pouco coherente, non? O sea, é un pouco a idea. Pero, bueno, eu non son outra xente, pois ten máis capacidade de traballo, o meu é máis relax, o tempo tampouco me permite, pero bueno, intento manter aí o tipo e ao mellor en que bote días ou incluso semanas sin entrar no taller, pois cando volvo a poñerme nel, pois que continuar como así non deixara de traballar, non?